Para a vida das persoas, 100 anos é moito tempo. Dan para presenciar grandes cambios. En San Ciprián de Ermixende, entre os antigos reinos de León, Galicia e Portugal, 100 anos dan para pasar de 60 a 10 veciños, de montes cheos de leiras aradas para alimentar a máis de 200 personas, a lombeiros vestidos de buces e a xestas. Un siglo dá para pasar de calles con borrallo ou bulleiro ao cemento, de montes cheos de ovellas, vacas e a xente, a lombeiros, camiños e a carreirois case sempre desertos. Onde antes había berros de pastores e vaqueiros, agora queda o silencio. Os recordos de varios testigos destas transformacións guiarannos nesta viaxe polo tempo, para coñecer como se nacía, como se crecía, como se divertían os rapaces ou os mozos, como traballaba a xente, de sol a sol, desde que aprendían a andar ata que xa non podían cos tamancos. En San Ciprián de Ermixende, como noutros lugariños da comarca, as rapazas e os rapaces nacían cun caxato nas mans, compaña a doutros pequenos que se buscaban no monte para fuxir do aburrimento, ou para espantar o medo ao lobo, o medo a quedar sin algunha das ovellas que tiñan encargadas, e a escuela, de vez en cando o traballo deixaba, e os espalecementos a salto de mata, entre traballo e a traballo, entre medo e a medo, con xogos como o fito ou saltar a comba, cunha vara de parreira se non había reata, ou co xogo das confesións, unha extensión da formación relixiosa que se levaba. Un rapaz cos ollos vendados escollía no medio dun corro entre virtudes que eran rapazas, pecados que eran rapaces, confesión ou morte, ou os xogos que imitaban labores habituais, como dos contrabandistas, onde as rapazas podían ser delincuentes, pero non guardias civís. Que aquí os rapaces que fosen a buscar un médico para axudar a nacer casi nunca, non? Nada, unha mulleriña do pueblo. Unha veciña que xa asistira noutro. Era a tía Lixa, que decían que tiña muita arte, a miña sogra. Pero nada, unha mullerica, unha cualquer. E a consultas como ven agora durante o embarazo nunca. Que va! Só que podía escondía hasta o último, como se fora pesado. Era robado, en que fora de matrimonio, non era como agora, que agora faino e a mañá xa o fiz. Entonces non. E xa saben se é rapaz. E xa saben se é rapaz ou rapaza. E xa le compran a medida, mas entonces non había que comprar. O de Ermixende, o don Santiago que era especialista en partos, pero non sei. Aquí tampouco, non o chamaban. Porque non había mellor diñeiro para pagarle, ou porque tampouco se fiaban máis del que da veciña que xa... Que tiña práctica. A que tiña de moría, e a que tiña de vivía. A escola, os que non tiñan nada que facer, tiñan que facer pronto. Ben por faca todo, o porqués, ou co que fose, e os que había algo de facenda, a mellor ibas a mañá atrás, xa tiñas que ir por vacas, ou os ovelhos. Eu non ando por correr, mas o meu home andou por 5 anos. Entrou de 10. Eu arrodeaba, creo que todos os días do cima da manhada num castiñeiro que había ali, que non fixera por foguinha. E á tarde iba a miña mãe por na mí. Así que tiña 10 anos, 11, era ben pequena. Bueno. E como a min, había máis. Non era eu sola, había máis. E aí íbamos, pois, para onde fose. O caso era termos xoltra. No monte, unhas veces, pois, sí, bailábamos e outras veces chorábamos cando tiñamos frío ou fose, non? E
que tínhamos ganas de escuchar que houbera, viñese un trudillo aos reis para ir ao baile. Bailábamos unhas cosas, outras, os mozos non bailaban con nós, non? E a cousas así, rapazas, bueno. A res iba avanzando hacia o porto e eu detrás e o resto da xuta. Cuanto nesto, veu unha cabra polos ais, a que viña na dianteira. Era unha cabra blanca. E marchou por los aires y como si fuera un relámpago, porque los lobos lo primero que hacen es echarle así las garras al yugular y ponen así a bolón y marchan con la pieza. Yo, toda asustada, lo que hizo fue juntar las ovejas, se esparraman así con susto y me vi unas historias. Ya la cabra la di por perdida. Como me vi tan indefensa, pues pensaba que el lobo, que si venía, que me llevaba a la res, quisiera yo o no, sin que se lo pudiera yo impedir. Solo que veía mover una hoja, solo que sentía un ruido, ya pensaba que era lobo. Y estaba ya con más cuidado, muerta de miedo. Que tareas le facía? Pois o mellor, por exemplo, no tempo das castañas. A mañá antes de ir á escuela, había que ir por unha cesta de castañas. Había que ir aí a carretera, antes non era carretera, o camiño, que despois pasaba o ganado, e comías. O sea, madrugar para ir pola Había cesta. que madrugar, vai por dos clases, pero agora tamén madrugan os rapaces. Sí. O traballo, había traballos ben fuertes. E a marchar a lagoas, marchar a Beigadí, marchar as bombeiras, a abrir pozas, pola tarde ou pola mañá. Bueno, pola mañá se había escuela non, pero se non. E esas cousas eran aventuras. Bueno, si nos aprovechaban. Ya ir a buscar o saco de verdura aos pedredos. Claro, porque había que cebar os porcos ou Claro. darle a... Bueno, era unha cesta de cualquier cousa, había que ir a buscar. Digamos que había un convencemento de que os rapaces tiñan que crecer xa preocupados, ocupados e preocupados, Sí. Facendo... Venga, pon un botijo de agua. Venga, que non se pode estar quieto. Apañar leña. Pero os rapaces, por exemplo, empezaban a traballar moi pequenos, no sentido de ir coas vacas ou de 5 ou 6 anos iba eu co meu abuelo coas vacas. Sí. E acórdome unha vez, xa fora eu solo coas vacas, pero sería moi pequeno. Levaba un paraguas era vello, un paraguas non o daban porque senteime, puse unha pedra así algo grande, senteime nela, porque estaba chovendo, chovinaba. Levaba un capotico e un paraguas. Senteime na pedra e isto era a mañá, quedeime dormido. O paraguas quedeime dormido. O paraguas caeu. Eu segui dormido. E o paraguas era algo costa, rodou e parou un pouco máis abaixo. E eu, claro, cando me mollei o oso, despertei. E mirei e vi un paraguas. E digo, e quen dixe ese paraguas? Fíjate, naquel momento vi o paraguas, pero estaba dormido. Porque, digo, quen dixe ese paraguas? Naquel momento non me acordaba que era meu ni nada. Deime cuenta. Fíjate que edad tería. Pues tería 7 ou 8 anos, ou 6 ou 7, se acaso. Os rapaces, pues si o que ven papel gustarte, pues gusta imitar. Entonces, eu facía unha fouce de pedra, faría seguramente el punto de inicia, así. Facía unha fouce de pedra con outra
E despois puñame a segar crepolo. Crepolo es Sí, cuando arde el monte, a luz al cuando... nacer de nuevo, que es así muy tierno, pues le llamamos trepolo, lo comía muy bien la hacienda. Yo me ponía a segar y hacía las gavillas, pero me daba pena porque le quitaba la comida a las aves. Y a disgusto mío dejaba de segar. Yo seguiría segando, pero por eso me daba. Pero supoño que tamén había tempo Tamén había tempo para libre. divertirse, non? Sí, Para sí. algún xogo e para cousas Sí. así. Algún xogo que recorde en particular, así que se perdese. Andábamos ao corro, andábamos aos corros, andábamos a saltar a comba e a xogar de contrabandistas, esas cousas. Pero yo me acuerdo de hacer muchas músicas. No así con perfección. Metíamos la cabeza, le ahorrábamos la boca, la nariz, los ojos, todo, con hilo negro. Y después lo llenamos con lana de oveja. Luego le hacíamos el cuerpo, que no era más que trapos enroscados, y los brazos y las piernas. Le doblábamos un poquito así para que tuvieran pies. Y le poníamos el pelo de oveja. Andábamos cuando nos quilaban las ovejas, pues los carneros, sobre todo los jóvenes, los carneros jóvenes, tenían una lana muy rizadita, así unas pequeñas, muy bonitas, en sus partes íntimas. Eso lo cogíamos para ponerle el pelo a las muñecas. Coa mocedade, as ocupacións diarias eran máis intensas e máis penosas. Pero a idade podía con todo. As relacións afectivas tiñan que ser por forcia clandestinas. Saudar a todos, deterse con naide. O traballo estaba presente sempre e os mozos non se libraban, inda que a noite anterior non durmisen por ir de festa. Entre faena e faena valíanse de complicidades e localizaban as mozas na fonte, onde iban encher os cántaros, nos prados onde gardaban as vacas, nos montes onde tanxían as ovellas, nos fiadeiros de lá ou nos labores de preparación do liño. Sempre había algún gaiteiro no lugar, non faltaba o baile os domingos ou no entrudio, nas matanzas ou nos reis. Tamén se facían representacións teatrais nas que participaban por igual vellos e mozos. 60 anos despois, algunha das actrices inda se acordan das coplas e das largas peroatas que aprenderon daquela. A mocedade, a divertíase moito máis que a vos. Acórdome de aquí os criados, casi todos eran portugueses. E atraíamos e a lexo. E unha tarde cualquera, ibas á fonte, que había que ir a buscar agua á fonte. Os mozos iban para un pozo que había na casa da Joaquina, do teu Alejandro. E os rapaziadas de abaixo. E as mozas iban á fonte e estaban coelas. E despois viña o portugués, tocaba os reales e facían baile. Facían baile, tampouco. Divertíanse máis que agora. Divertirse en cidade máis que agora, creo eu. Claro, non era a diario, agora pois son os fines de semana por lo menos. Era solo cuando Entonces unha vez ou dúas ao ano. había un momento. Era, pois, na festa, pois, estrenar unha camisa, se acaso, e ir a bailar á tarde.
bailar despois de comer pronto para ir a salir a bailar. Era ás 12 a 1 ou a 1:30 a bailar. E ao porso sol a vete para casa. Sobre todo as mulleres que tienen un peligro na calle. No monte, No monte ou no baile, non? o baile tamén, mas como todo o mundo iba para o monte, pois, moi fácil. Íbamos uns e os outros, pois, Empezar a falar. empezabas a falar e despois había outro problema, porque antes era o problema así. Non sei por que razóns, había que andar un sempre escondido, porque ou por arte de virlo que aquel non o crían ou aquela non a crían ou tal, pois había que andar, pois, así, medio escondidos. Bailando coas vacas ou así. Claro. Porque a casa non te iban a buscar. Estaba mal visto. Estaba mal visto eso. Porque baile non era só nas festas, tamén se Ui, facía así. baile todos os domingos. Había un gaiteiro que... E os días festivos había baile. Máis pronto ou máis tarde sempre había baile. Moito baileros. Unha noite, o Licesio e eu viñemos das Cedradas, pois despois de acabar o baile, pero andando, desde ahora, ahora a todos os sitios en coche, pero naquela andando. Outra vez desde a Tuiza tamén viñemos unha cuadrilla, chegamos aquí e a fezos de día xa. E ahora hai a sementeira e tal, porque setiembre, oi amigos, o pai e o tío, perdonaron a mañá, deixaronme dormido. Un agradecimento que le tengo. Entón, que fixeron? Eu ti Miguel, vos o tío, pois empezaron a recordar esa copla. E tampouco se acordaba. E unha acordábase dunha cousa, outra acordábase de outra. E a pensa que era un... E escribiron, e escribiron. Preparémoslo para un día de carnaval. Sí. Es que non sei se non sería o gozo o que o tiña por aí. Pero que era unha copla cantada ou recitada? Non, era recitada. Ela facía de home e eu de muller. Señorita, señorita, no dijo más, acorte el paso y deje esa ligereza que me ha dejado usted ciego al contemplar su belleza. E eu decía, déjeme usted caminar y apártese el atrevido. Si se ha quedado usted ciego, abra los ojos a mí. Yo los ojos no abriré sin saber si usted me quiere. Esa figura tan bella que tan ciego a mí me tiene. Vaya con el mamarracho y vaya con el atrevido. Y a pesar de ser tan feo, quiere ser tan presumido. Lo que inventan las mujeres. Sí, éramos solo mujeres y era con un maestro que era muller maestra, pero vivían ahí na casa da tía Rosario. E entonces ese foi o que nos ensaiou. Vamos, tiña ele o papel do señor. Pero xa non erais Era... rapazas de escuela, xa erais mozas. Sí, éramos mozas, claro. E fizémolo no curral do tío Enrique, unha noite. E dixeron que estaba ben, que despois viñeron os del Vicente e dicían, tendes que ir a facerlo al Vicente tamén. Mas non fui. Pois era tamén entón, aquel tamén ainda tiña cousas bonitas. Pero naquele ainda acordo menos. É o que pasa. Claro, tamén era a Marina e eu tratábamos mal unha a outra tamén. Ela chamábase Hildebranda. E eu despois decíale, como te llamas? Hildebranda. Ah, doña Salamandra.
Y Ana, no, me llamo Hildebranda. Ah, doña Sandalia. Así esas cosas. Ya, aquel también era de reír, pero no me acuerdo tanto como de este otro. Sí. No sé, él así se acordará todavía. Era lo que inventan las mujeres. Que eu facía tamén de unha muller, unha bruxa. Sí. E despois tamén era a Xón, que pasa. A Xón tamén facía o seu papel, e quantas eran máis? Era alguna máis. Éramos 4 ou 5. Era o Soldado de San Marcial e foi outra tamén que era a flor de un día e a espina de unha flor. E aí xa era unha obra de... O esas xa eran, sí. Esa se ensaiaba Don Julio e cando ás veces non estaba Don Julio, pois era o voso tío Miguel que nos ensaiaba. Pero eu era unha monxa, fice de monxa. Era a Joaquina aí. Joaquina Rodríguez. Para vivir era preciso traballar sempre, mentres o día tivese luz e a miúdo tamén de noite. A familia era a empresa, os rapaces e os vellos complementábanse como vaqueiros. As rapazas, a medida que desaniaban, iban coa res. Sacar esterco, arar, segar, eran labores de homes. O engazo, o sacho, o balde eran ferramentas de muller nos prados, nas hortas, nos lavadeiros. As mulleres tiñan que traballar ademais na casa, facer lume e comida, acomodar os porcos, muxir as vacas, sempre ocupadas. Había faenas nas que a familia non abondaba. Apañábanse entre herdeiros para arreglar os fornos ou os muíños, entre cuadrillas de veciños e familiares para as mallas, e para a sega do centeo, quen podía buscaba a axuda dos seitureiros portugueses, que deixaron de subir o ano da Revolución dos Claveis. A jornada laboral, un obrero, por exemplo, segando erva ou cando era cereal, ou eso, pois era de sol a sol. Únicamente que a sexta pois era algo larga. Traballábase hasta a hora de comer entre as 12 e a 1, e despois descansar 2 ou 3 horas. Entonces o mediodía respectábase para descansar. Pois á sombra de un árbol ou tirado no chão, porque isto comíase no traballo, a sombra, buscabas unha sombra e houvese agua que beber, aparte que se levaba viño tamén, pero bueno, e a descansar un par de horas ou así, hasta que o sol non castigaba moito e despois estaba a oscurecer. Horas igual podían ser 8 como podían ser 10. Pero bueno, como días grandes, pues había 2 ou 3 horas para descansar ao mediodía. Ese era o que había entonces, el asunto laboral era eso. Así que había que traballar de día, de noite, algunas veces ir a regar. Sí, algunas veces... Bueno, e cando se iba ao muiño ou así, tamén se iba a ver... Tamén se iba a ver si tiña greu bastante ou non. E eu acordo ir a Rozas, que había unha poza, e había agua da llande, e había que enchela, e enchese 2 ou 3 veces na noite, e para aproveitar a noite, pois, para aproveitar a agua, pois, dormías ali ao pé da poza, cerca, pois, sentado, medio tumbado, e cada vez que se enchea, abríale, e abríale 2 ou 3 veces de noite. Pois eso era toda a noite. Era unha vez, de vez en cuando tocaba agua, claro, que tocaba agua cada 15 días, non era unha cousa que te matese. E como o corpo estaba acostumbrado a aquelo, pois, dicíase, bueno, xa virá inverno que se descansa. Bueno, levábase bien. Con humor. Claro. E se non tiñas humor, pois, peor para ti.
a mellor eles viñan e as cuadras sentábanse por ali contando algún chiste ou algo, pero as mulleres viñan para casa e hasta as tantas nos podían deitar, porque non tiñan pouco. Porque para o monte había que ir. E ao de casa, entonces, había que facer un montón de cousas, había que facer de cenar, que agora decimos, picamos, sí, mas antes había que facer un pucheiro de caldo, porque ainda encima as casas estaban cheas de xente, porque no que non había 6, había 7, e no que non había 8 ou 9. Claro, ya viren para casa, facer lume, que agora ainda é o que peor se leva, facer lume, ir á fonte, acomodar a facenda, porcos, muxir vacas. Home, eu digo que a esclavitud era grande, e a máis a das mulleres que aos homes, porque os homes viñan para casa e a homes que fixesen así algo en casa non había ningún, porque nin naide le indiquera, nin naide nada, eles facían o do monte, é verdade, farían o máis gordo, non digo que non. E eu digo que vais a facer cualquier traballo ao monte e a unha muller ao mellor anda se escozomelando ali e a sai pouco, e vai un home dando un par de remesóis, pois fai doble do que fizeste tú a metade do día. E bueno, esas cousas sí, pero noutros traballos as mulleres traballaban máis, moito máis. Pero facía máis un home, non agora que unha muller na metade do día. Sí, pero a muller chegaba a casa e me Pero as descansar. mulleres levaban moito traballo, eran escravas. E o traballo das mulleres nunca se valoraba. Nunca. Sí, claro. Porque había que ir cos homes para o monte. E despois viria a facer o de casa. Claro. Había porcos, vaca parida. Hasta tiñamos a ignorancia, porque había muchas. De que había que facer agua ás vacas paridas, cutadiñas. Non podían fartarse de agua fresca. Era a erva seca, era na corte. Era así. Sí, bueno, eran costumes. Eu sempre estou dicindo, traballouse moito, traballábamos para comer mal, vestir mal e a calzar mal. Pero sempre... Pero moito ali que era. E había moito no meu que non hai agora. Lavar aí na rigueira, lavar en rozas, lavar en cualquier sitio. Hasta no Carballal lavei, indo ás castañas, levaban a cesta, pois máis tarde, xa fui máis tarde. Cando tiña os pequenos, levaban a cesta roupa para lavar a playa. Como recorda as mallas así? Moito traballo. Bueno, pois iso tamén ya despois, pois nada, cantábamos, ya reíamos, ya estábamos moi contentos nas mulleres. Do tempo de mallar a mallo, non sei, non recordará. Ainda recordo algo, sí. Sí. Era traballo. Había que coller a palla, mallaban por un lado, despois había que darle volta. O sea que... Claro, sería cando... Cando eu era chavalita. Sí, pero xa traballaba Sí, estendendo xa, a palla. eu creo que sí, claro que xa. Claro, despois empezaron a vir a máquina do motor de explosión e despois a do tractor. Claro, cambiou moito. E despois asomous unha cosechadora e despois nada. Claro. Despois facía toda a cosecha. Que le parece Despois nada. o cambio que... Sí, o cambio. Que acordamos xa, non? Para ben. Sí, penso que sí. Moito cambio, sí. Ahora que nas mallas, pasábamoslo ben. Porque aunque traballábamos, pero había alegría. Estábamos xuntos, todos uns cos outros. A min o que máis me fastidiaba era ir cun carro e unhas vacas a traer do Piñeiro un carro de palla ou... Iso era o que máis me consumíame. Era máis burro que a burra, porque prefería
por non andar coa burra, traía a colleira ao lombo desde o freixoeiro, que é allá abaixo, ao pé dos muiños. E o liño, menuda o liño. Hasta ás veces o traíamos para o fundo do outeiro, desde os pedredos, traíamos para ali, para que estuvésemos á sombra a preparalo. Primeiro había que arrancalo e a leválo a ripar, ali os ripos que tiñamos. E despois o que era a linaza, aquela semilla, que os casulos da semilla, pois había que os ter ao sol, aí, pois levábamos para aí, para Porteliña, ás veces ao sol, e deixábamos ali. E despois o liño tiñamos que meter no río. Metelo no río, e tiña que estar un certo tempo, non sei quanto tempo tiña que estar no río, metido, con pedras por arriba. E ali a ablandar. Despois un día ir a sacalo e a lavalo, ali, no río, e a tendelo. Pois así, apretadiño, abaixo tendido e arriba apretado. E a despois machacalo, era de noite, de día non había tempo. De noite ia por ese lado da vosa casa, ou a porta, hasta se acababa coas escaletas, porque se machacaban elas tamén. Desde que machacado, pois espadalo. E tiñamos as espadelas e as fitoiras. E despois que era? E despois a sedalo. E despois fialo. E agora as sábanas andan por aí, non as queréis na carta da xente. Os veciños aproveitaban a parte positiva da localización do lugar nun cruce de fronteiras. As feiras a Galicia, especialmente a Mezquita, onde iban tamén os tratantes xabreses, as romarías onde as houbese, Santa Rita ou a Virxe do Carmo en Portugal, a Tuiza entre Lubián e Chaos. A proximidade de Portugal era outra oportunidade que se aproveitaba para comprar tecidos cos que facer roupa para vestir, tecidos que complementaban os lenzos de lá ou de liño que se facían nos tiares domésticos co produto caseiro. Non houbo mozo nin vello que non se dedicase algunha vez ao contrabando para facer negocio ou case sempre para conseguir, a mellor precio que en España, o que non se colleitaba na casa: café, tabaco, bacalao, sopa, xabón, roupa. Recorda como era o xogo dos contrabandistas? Pois os contrabandistas, non recordo ben, andamos rapaces e rapazas. O sea que ese era mixto. Sí, e ás veces tiñamos que escondernos detrás dos palleiros e esas cousas, sei que sí. Sei fijo como era. Pero sí. Escondíamonos e despois eles a buscar e ás veces non nos encontraban ou meteríamos para unha pallarega por aí para o Enrique que estaba aí. Para pasar a raya co contrabando, non? Claro. E o contrabando que sería? Que sería o contrabando? Pois o contrabando, como non foran moi palos ou unhas piedras. Era un tramo que consistía en unha aira. Por exemplo, a aira do forno era a raya. Podía ser noutra aira cualquiera. E entonces era onde te podía pillar a Guardia Civil e detenerte. E ese saías pro caneiro de riba, onde está a Plaza dos Quintos, e estabas a salvo. Ou presto outras airas. Non ves que sempre estaban divididas por unhas louxas? Sí. Pois cando saías para as outras, xa estabas a salvo, solo era nese espacio. E o que non me acordo se era un guardia ou dous. Era... E os outros todos eran contrabandistas. Todo o que quería xogar.
E o contrabando? Pois o contrabando, eu o que máis me acordo de levar, pois esbullamos a leña que está por aí a secar coa casca e pois quitamos a casca así, o máis grande que podíamos, e aquilo era bacalao. Metíamoslo debaixo dun brazo e íbamos por dentro. E o guardia detrás de nós, se nos podía pillar, pois levábanos á cárcel. Era todo clandestino. Legal non era nada, era contrabando. Era contrabando ilegal completamente. Había puesto de carabineros, que entonces eran carabineros, de frontera, nada máis. E se collían alguna fronteira, pois, apresábano e que había, igual ás veces, según decían, compraban a autoridade, os carabineros. Pois dicíanle, bueno, vamos a pasar un contrabando, porque se pasaba, eu acordo a pasar cantidad de vacas, non unha nin 10, 40 ou 50 vacas pasaban dunha vez. E que había quen vivía exclusivamente, ou casi exclusivamente deso. Familias hai que cerca de nós, que non vou a lograr quién eran, pero moi cerca. Sí. Que conocía aí unha familia, podes decir quen é? Non fai falta. Non fai falta. Sí, eu sei cual é, pero non fai falta. Había dous mozos. Os dous mozos e a mãe iban ao contrabando. Sin embargo, o pai non iba porque andaba cos labores de aquí e xa era así un pouco máis pesadote e tal. O pai e a miña mãe foron ao Seibo por aí e saliu-lhe, non sei se foron o Guardia Civil ou a Guardilla e aquí teron lo que... E eu levei café, cando estaban os autobuses, compraba café na mezquita e levaba para a rúa, ganaba un dinerito, pero 2 veces me pilleron os... Entonces o disgusto que te leva a tomar, Porque na mezquita non sería na Moimenta, non? Non, o café compraba na mezquita. O sea, xa era café... Non, el, claro, traían desde a Moimenta a mezquita, despois ali vendía que dixeron ya podía ser, que estaban compinchados co Guardia Civil e, claro, oye, que fulano, porque a min as 2 veces que o levei directo. O sea, que denunciaban os propios clientes. Eso, que tampouco eu non o vi, pero sí que me dixeron, e podía ser, logo por dándole vueltas podía ser. Menos mal que tiñamos familias ali que nos sacaban, que tiñamos a manía de ir a comprar todo ali. Hai que necesitamos unhas sábanas, pero como son para sacalas? Porque ao mellor queríamos traer así algo de cantidad, ya como será para sacalas? Sí, pero bueno, será un contrabando que era para autoconsumo, non? Oh, igual se fillo, iba por... pero que os guardias metíanse, ou que te crees? Tamén estaba prohibido, non? Claro. Non era só o que iba a facer negocio, non? Claro que te quitaban, si, a mí non como quitar, por total traernos algún kilo de café ya, si se compraba máis barato ali. Ali con pouco dinheiro, pois ainda se traía. Café. Café, e traía sopa, traía o mellor o xabón, que tamén era bon dali, e barato, e traía cousas para vestirnos nos tamén. Por dentro e por fora. Porque non había roupa confeccionada por aquí, era para confeccionar aquí. Unha máquina e unha muller que cosese, facíamos todo en casa tamén.
a pasar estaño de Portugal para aquí, en barras, en barras de estaño. Y traían mulos cargados de eso. Unía de 3 ou 4 barras de cada lado, ya tenían uns bastas que les chamaban. E eses mulos viñan, descargábanos na Brucela da Canta, que aí era onde tiñan un negocio. Viña un coche aí. E eses mulos dice que quedaban en España. Levábanos para Castilla e vendíanos por aí. O sea, había contrabando de mulos, eses mulos traían o produto e eses mulos xa quedaban aquí para vendelos tamén, o negocio era así. Na emigración desde San Ciprián cabería diferenciar dúas grandes etapas. Nunha delas, durante a primeira mitad do siglo XX, os principais destinos foron Arxentina, Cuba ou Brasil. Os emigrantes buscaban cartos para pagar deudas, para refacer unha casa, para comprar un prado ou unha leira para alimentar máis vacas e a máis persoas. Na outra etapa, na segunda mitad do siglo, non se miraba cara atrás. A xente buscaba traballo en Suiza, Alemaña, en Francia, tamén no País Vasco, en Cataluña ou en Madrid, para procurar unha vida mellor, para buscar un futuro lonxe, de onde se sospeitaba non había futuro. Algúns dos emigrantes da segunda ondada son os que mantén agora a ilusión de que o lugar sigue vivo, de que non se pecharán todas as portas, que non se virán abaixo todos os louxados. A maioría dos residentes en San Ciprián traballaron en Barcelona, Bilbao ou noutras capitais españolas, pero as raíces tiran, e cunha horta como divertimento, a pensión dá máis de sí. Meu tío Teodoro foi 3 veces para Buenos Aires e outra vez para Río Tinto. E a ganó, iba para comprar a Pobla e a leira da Quinta. E así que ganó para a Pobla e para comprar aquel lote. Veo andando e pedindo. Para non gastar o... Pero non gastar o que ganaba. Se echaban de ali quedarse, e outros para pagar deudas. Despois a xente joven pois íbamos para estabilizar ali a vida, porque así era. Porque aquí non se vía que houvese futuro. Bueno. Aquí non, mira, antes nunha casa onde había algo e tal, casabas un e despois quedaban solteiros ao redor e arreglábanse así toda a vida. Entendéndose ben ou mal, pero convivían. Pero agora a xente pois non hai deso. Como tú sabes, pois cada un se casa e unha casa, aunque todos xuntos, vívese. Pero se parte xa non vives. Porque en nosa casa éramos 8, quedamos 6 ao fin e ao cabo. Éramos 6, pero despois éramos 12. E despois eran os retoños. E claro, había que dispersarse. E era así. Non era como en algunhas casas que quedaban solteiros algún e, bueno, era así. Eu penso que a xente iba, pois iso, a hacer las Américas, como se solía decir, non? Se iban aí tan longe era para ganar dinheiro, que logo ganese ou non ganese, xe é outra cousa. Bueno, eu salí con 20 anos, estuve 3 anos en Galicia, moi a gusto, además, aí na rúa de Petín, nos autobuses, a gusto, pues, xa me marchei a Vascongadas e hasta hoxe. Non era, aquí non había vida, non haber industria, non haber... E tampouco queríamos, me parece, porque veíamos os que viñan na fora que
traían outras pintas millores, que non era que fora eso pensábamos, pero... Sí, víase que había outra vida sí, menos entonces, esclava. Sí, por salir un pouco da esclavitud, sí, porque... Claro, lo de ganar algo que aquí no se ganaba nada. Aquí o diñeiro era por cuenta gotas. Mentres a vida xiraba arredor das vacadas ata os anos 70, en San Ciprián non había vellos ociosos. Os vellos podían sentarse uns minutos buscando unha lanza de sol para aquecer os huesos, pero a hora de botar as vacas ao caxato estaba nas súas maus. Solos ou acompañados por algún neto, os vellos eran os vaqueiros. Tamén eran os primeiros en saír coa guixada nun ombro a abrir unha poza. Se coxeaban muto ou faltaba alento iban a cabalo da burra. Se os rapaces nacían cun caxato na mao, os vellos morrían cos tamancos postos. As pagas eran escasas ou non existían e as persoas de máis idade precisaban sentirse útiles. E salvo enfermedade grave, eran útiles e mantíñanse activos hasta que a campá tocaba sinos. Os vellos hasta que non podían xa nada coas abarcas iban para o monte. Que remedio tiñan. Quedaran así en casa alguén que daría, pero eu acordo vellos que xa eran mi vellos, ti Ramos, ti Laudio, e a vellos así, que parecían vellos, iban coas vacas todos os días. Iban indo hasta que cuadraba e cando non, pois, bueno, pois, preparalos para o último viaxe. Preparalos a xente como eso, teren que facer as caixas porque non as había feitas, despois forrábanlas con unha tela negra e bueno, estar esperando como a quen diz a que acabe. E vestían as familias ou os veciños. E se estaba unha noite ou dúas, sempre un montón de xente. Sí, o difunto non estaba nunca só. Como noutros lugares da comarca, os máis vellos de San Ciprián recordan muto rebulicio nas calles. Pouca luz, poucos cartos. Muto bulleiro no inverno, muto borrallo no brao. Muto traballo todo o ano, muta vida. Vacas, ovellas, persoas, a calquera hora, a todas horas, en calquera sitio. Nesta segunda década do século XXI, resulta máis que probable recorrer o lugar do cimo ao fondo sen encontrar a naide. Salvo en contadas datas nas que acoden grupos de vacacións, Semana Santa, agosto. Nos últimos anos, outubro e novembro, na tempada das castañas. Fora desas fechas señaladas, o silencio reina nas calles.
sentímelo. Mas según me escurría así da cama. E pousei isto así, aí quedou. Quedoume tan a gusto. Sí, ás veces non hai como estar cansado para descansar, pero ás veces cando se descansa aquí. Mas non é cando mellor se descansa, cando está moi cansado. E hoxe non sei se me pasaría outro. Eu tenho que sentir quitar algo, mas non sei xa. Ainda tenho agora, déxame lá. Eu peguei outro ano, que non é que me rifesen, porque encima, porque o primeiro ano que Miña mãe mandou uma fonte, a fonte do Salgueirinho. Mandou-me lavar a charra coa flor do rosmaninho, e eu freguei-a com areia e a quebrei um bocadinho. Que fizeste, ai picarona, onde tiña lo sentido. Non o tiñas tú na roca, nin tampouco no sarillo. Tiñalo naquel mancebo que anda de amores contigo.